se vos parece, entón, imos empezando. Bos días. Grazas por vir hoxe. Non está un día especialmente agradable para estar aquí e, de feito, tendes nese perchero que hai colocado, hai paraugas que vos podedes levar. Fixemos este ano, dende a FEGAN, paraugas institucionais, por chamalos de alguna maneira. Entón, nada, que é un paraugas para cada un de vos e hai para que vos levedes, que seguro que oídes agradecer. Na FEGAN, os traballadores da FEGAN tamén temos un paraugas, porque sempre é necesario. Vedes que no vídeo que estaba colocado antes é un pequeno, moi pequeno resumo do balance que se fixo ao longo do ano, o balance do ano 2025, o que a FEGAN fixo durante todo ese ano, os fitos máis destacados. Niso vai consistir precisamente a charla de hoxe por parte do presidente da Federación, e, ademais, falar sobre todo das claves do municipalismo para este ano 2026. Non é necesario que vos lo presente, pero sí penso que é necesario, é preciso que lembremos que a Federación Galega de Municipios e Provincias representa a todos os municipios de Galicia e a todas as diputacións, é dicir, a todas as entidades locais de Galicia. Non pasa con prácticamente ningunha federación no resto de España, nin siquiera coa Federación Española, que non ten asociadas a todas as entidades locais, e, polo tanto, cada vez que a executiva da FEGAN toma unha decisión, é unha decisión en nome de todos os concellos dos 313 e das 4 diputacións. Unha decisión mayoritaria, evidentemente. E, pola miña banda, nada máis. Eu deixo vos co presidente da FEGAN. Podémonos, nós non, pero vos, cando queirades, podedes seguir tomando café. E grazas de novo por vir hoxe a este almorzo informativo, que é o segundo deste mandato do ano 2023-2027. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Gracias aos medios de comunicación por asistir a este, non sei como se chama formalmente, estos desayunos informativos de comenzo de ano. A secretaria FEGAN foi tan breve que non me deu tempo nin a acabar de ver o resumo, pero bueno, seimo de memoria todas as cuestións que teñen que ver con cos concellos e coa Federación. Como decía, gracias aos medios de comunicación por asistir a este encontro. E de que se trata? Do que falamos fai un momentiño. Ben, pois se trata de facer un balance do sucedido neste ano, tal e como fixemos o ano pasado, no ano 2025, e cales son os retos que vai a ter o municipalismo galego, neste caso da Federación Galega, representando os 313 concellos e as 4 deputacións, como ben recordábanos a secretaria xeral, na que a Federación representa todos os concellos de Galicia e as 4 deputacións. E as conquistas ou pois a falta de acordos que teña a FEGAN pois perxudicar aos 313 concellos de Galicia. Decía fai un momento, pois a postura que ten esta dirección da FEGAN. A FEGAN, históricamente, durante estes últimos anos, pois é un organismo que trata de chegar a acordos. É un organismo colaborativo, que é crítico cando ten que ser crítico, pero, dende logo, sempre tende a man para chegar a acordos, e prova disto, son todos as sinaturas que ao longo do ano, pois ao longo destes anos, se acaban asinando cos diferentes organismos. Evidentemente, pois o noso interlocutor principal é a Xunta de Galicia, pois porque hai unha Federación Nacional, unha FEN, que é a que intenta chegar a acordos tamén co Goberno do Estado. E, como decía, pois prova dese espírito colaborativo, desa capacidade de chegar a acordo por parte da Federación, pois é o recente sinatura, o recente acordo desa integración das unidades das UAS, os SPAs, como lle chaman outros concellos, é dicir, as unidades, deste caso, pois principalmente de atención á drogodependencia,
que incomprensiblemente supoñía un coste importante para os concellos, que todos entendíamos que era unha cuestión de saúde pública e que a realidade é que, pois, que non foi sinxelo chegar a este acordo, que foron moitos anos, que era unha reivindicación histórica que ano tras ano pois íbamos aprobando nas diferentes asambleas da FEGAN, de Constitución da FEGAN, e por fin, dende logo, neste 1 de xaneiro vai a procederse esa integración de 13 unidades, se non lembro mal, que, pois, dende logo, verán que agora nas súas orzamentos municipais non terán que poñer cartos para sufragar ese servicio. É unha proba, como decía, de que somos capaces de chegar a acordos fáciles e os difíciles. Este non foi dos sinxelos, porque se empezou a falar xa desto, eu, persoalmente, co anterior conselleiro de Sanidade. Decía que somos capaces de chegar a acordos, pero para chegar a acordos todos temos que ceder e todos temos que ser capaces de ceder nas nosas posicións. Teño que decir que, así como houve acordos con respecto ás unidades de drogodependencia, creo que foi público e notorio que non houve acordo con respecto ao convenio de faixas, e a explicación creo que foi perfectamente entendible o que entendeu todo o mundo. É dicir, para chegar a acordos non podes impoñer o 100% das túas posicións. Si en abril a FEGAN, cando se asinou o anterior convenio, éramos un organismo que tendía e colaboraba en palabras de todas, neste caso, da propia Consellería, pois, dende logo, ora, cando non se asina isto, non é que nos volveramos tolos, senón, pois, si de todas as alegacións presentadas pola FEGAN non se acepta ningunha soa, é imposible que se chegue a ningún tipo de acordos. Como non se chegou tampouco a acordos ata agora no tema das competencias, na que sabedes que levamos anos traballando tratando de discernir que competencias impropias estamos asumindo cada unha das partes, neste caso Xunta de Concellos, a realidade é que de momento non hai ningún tipo de avances porque non está vendo as reunións necesarias para que iso suceda. A última reunión foi no 2024. No 2025 non houve ningunha reunión para traballar como decía, nese documento de competencias, que empezou con bo espírito, que incluso se falou de que as cousas que véramos claras, que unha competencia era clarísima, pois que podíamos chegar a acordos parciais, a realidade é que ata agora pois non houve maneira de chegar a acordos. E máis, creo que tamén é público e notorio que nos puxemos unha cifra en riba da mesa, que dixemos que estábamos en un déficit de 600 millóns de competencias que estábamos asumindo sin correspondernos ou sin a financiación necesaria. Agora debemos estar por 700 millóns. Se nos dixo por parte, neste caso, da Xunta, pois que os nosos números non eran rigurosos, pero 3 anos despois, o único organismo que puxo unha cifra en riba da mesa foron os concellos a través da Federación. Eu non escoitei ningunha cifra que desmentise o que estábamos dicindo os concellos. Aínda así, como decía, seguimos coa man tendida para poder chegar ao acordo en materia de competencias, como tamén, evidentemente, así para resumir, porque parte deste ano seguimos expectantes a coñecer ese documento da nova Lei da Administración Local de Galicia, que a día de hoxe, creo que pola que se nos transmitiu, pois que iba a estar a finais do ano pasado, a realidade que non pois que eu saiba non existe ese documento, a Federación non a ten, e ademais é especialmente importante, porque aparte de, como decía, que a Lei de Administración Local vai afectar aos concellos de Galicia dos próximos anos, pois na negociación da financiación do Fondo de Cooperación Local se vinculou parte desa financiación á nova Lei de Administración Local de Galicia. Entón, dende logo, non é un tema menor. Vamos a falar das competencias dos concellos, vamos a falar de como está xestionando ou como van a xestionar os concellos do futuro, pero que ademais estamos ligando a financiación a aprobación desa Lei de Administración Local de Galicia.
Entón, si da reunión de financiación dixemos que, bueno, pois que parecía que se nos iba a hacer caso a FEGAN con respecto a financiación, con respecto ao fondo adicional, pois se non hai avances nesa lei, dende logo, pois non vai a quedar máis que en titulares. A parte, a Federación ten unha actividade, pois, se han organizado foros, el Fogalés sobre residuos textiles, un foro local de turismo, se han celebrado datas tan importantes como 8 de marzo, 25 de novembro, e cada vez teño que decirlo con maior poder de convocatoria. E agora vamos a falar de futuro, que é o realmente importante. Non vou a seguir insistindo nesa vocación colaborativa por parte da FEGAN, non vou a, creo que o tema da financiación sí que vamos a ter que abordalo, aínda a forza de que eu me considere insistente, pero é necesario avances, é necesario pois, retomar a senda que no seu momento, no ano 2006, supuxo o pacto local asinado no seu momento, entre naquela, tamén creo que o dixen, era presidente Emilio Pérez Touriño, era presidente da FEAN o actual alcalde Lalín, Xosé Crespo. Nese pacto local, que dende logo está sin desarrollar, todas as cousas que se asinaron son poucos os avances que hubo, as súas poden ser un deles, pero fixadevos que estamos falando de 19 anos despois. 20 anos, sí, porque vai a ser un de xaneiro, 20 anos despois. Claro, creemos que ese pacto local todavía podería ser mellorable, dende logo a primeira proposta que creo que hai que poñer en riba da mesa que é momento en que a Federación Galega e, en este caso, a Xunta asinen un novo pacto local de Galicia. Pero un pacto local de Galicia que non quede un documento que sirva para embelecer as estanterías dos concellos, sino que, dende logo, sexa un documento que sexa desenrolado, que haya compromisos e, sobre todo, que creo que pode ser a gran eiva do anterior pacto local, que poñamos datas concretas de cando se van a cometer esa serie de cuestións. Por poñer un exemplo, o mantemento das escolas de atención primaria, dos que se falaba no documento, que houve poucos avances e, dende logo, non é menor o que os concellos estamos asumindo en materia de educación, de mantemento dos colexios, estaba nese documento e, dende logo, se avanzou pouco. Como decía, ese novo pacto local, na que, dende logo, pois haberá que falar, vai todo relacionado, haberá que falar de competencias, haberá que falar de financiación. É necesario, pois, como decía, avanzar en esa delimitación de competencias. É necesario que os concellos teñamos unha financiación máis estable para que podamos tamén planificarnos mellor, tanto por parte, tamén vou abordar a materia, por parte da Xunta de Galicia, como por parte do Estado. Tamén teño que decirlo, agora que se está abordando a financiación autonómica, o que non pode pasar, o que non debe suceder é que, ao final, os concellos, pois unha vez que este repartida, permitídeme tamén a expresión, toda a tarta, todo o pastel, a expresión coloquial, pois despois nos acordemos da financiación dos concellos. Temos que establecer... É certo que a participación nos ingresos do Estado aumentou estes anos. É certo que non sucedeu así, tamén teño que decirlo, co Fondo de Cooperación Local da Xunta de Galicia, non que o recibamos os 313 concellos. A Xunta dirá que aumentou o fondo adicional, pero eso non o reciben todos os concellos en todas as cuantías e a participación nos ingresos do Estado, pero é certo que hai que reformar tamén a financiación que recibimos por parte do Estado. É certo tamén que temos que buscar mecanismos, e así o transmitirei ao delegado, ao subdelegado do Goberno, para que pois as entregas a conta que recibimos os concellos na participación nos ingresos do Estado non dependamos, neste caso, de aprobación dos orzamentos do Estado, porque, dende logo, así é imposible que os concellos teñamos unha boa planificación se nos pide, ademais, que teñamos uns orzamentos aprobados antes de que finalice o ano, porque dependemos en exceso do que estamos recibindo na participación dos ingresos do Estado
haberá, como decía, que habilitar novos mecanismos para que esa financiación sexa máis estable e teñamos unha maior planificación. Nese novo Pacto Local de Galicia ten que abordarse cuestións tan importantes como o SAF, da que xa falamos en moitísimas ocasións. Hai un proceso de negociación aberto, non finalizado, é certo que non se conseguiu chegar a acordos no 2025, ese proceso de negociación continúa, pero xa o sabe, pois neste caso, a Consellería responsable, que ten que haber un avance inmediato, senón, dende logo, hai unha proposta que se vai a levar a executiva da FEAN, que é, senón, pois, reclamar judicialmente o que establece a Lei de Dependencia, que Xunta e Estado financien o 100% do servicio da axuda no fogar. Tendemos a man, pero ten que haber un acordo, se é posible, rápido, porque senón teremos que explorar, como decía, outras vías. Tamén é necesario pois abordar, como decía, ese mantemento das escolas infantís, que supón un custo importante non solamente económico, senón tamén de persoal por parte dos concellos ou dos centros de saúde que tamén todavía supoñen custos, sorprendentemente, para algúns concellos. É necesario tamén, se falou moito da gratuidade das escolas infantís municipais, é necesario para que esa gratuidade si se quere levar adiante esa gratuidade, ten que haber a creación dun fondo específico para as escolas infantís municipais, o que non parece razoable que este recibindo máis as escolas infantís privadas, que están recibindo hasta 300 euros por alumno, e as municipais están en torno aos 120, 130 euros, estou falando de memoria, me apuntan a menos, bueno, non chega nin a mitad do que están recibindo as escolas infantís privadas. Dende logo, iso non parece razoable, ademais, o efecto que se está provocando é que este pasando un traslado da pública a privada e, dende logo, entendemos que non é desexable. Todo iso debería ser abordado nese novo pacto local, como tamén, dende logo, un réxime específico para aqueles concellos menos poboados, é dicir, unha maior dotación de recursos, como estaba previsto tamén en Lei de Impulso Demográfico, pero a realidade é que ese fondo, a día de hoxe, todavía non está dotado. Con respecto á financiación, ben, financiación, como decíamos, fala aí da necesidade de que teñamos, non dependamos da aprobación dos orzamentos con respecto á participación dos ingresos do Estado, e é necesario tamén expectantes, como decías, a nova Lei de Administración Local de Galicia, pois que se mellore a financiación por parte da Xunta do Fondo de Cooperación Local, do Fondo Base, que é o que recibimos os 313 concellos. Si se nos dixo na última reunión que se iba a incorporar, que unha das nosas reivindicacións, unha boa parte ou a maioría do seu fondo adicional iba a pasar a formar parte do Fondo Base, o que supón que o recibiríamos os 313 concellos, pero a realidade é que, como depende da nova Lei de Administración Local de Galicia, podemos decir que os concellos, con respecto ao que percibimos da Xunta de Galicia, pois é exactamente o mesmo do que viñamos percibindo. É necesario tamén, como decía, non quero falar soamente de financiación, aínda que despois farei un último apunte, pero é necesario tamén pois que os concellos sexamos partícipes na toma de decisións daquelas cuestións que vayamos ter a responsabilidade de xestionar. Non debe haber ningunha nova lei sectorial que impute competencias aos concellos, que non vaya acompañada dunha memoria económica e que diga quen a vai a sufragar e, dende logo, se vai a tocar os concellos, que se den as transferencias necesarias para poder abordar esa nova xestión que se nos encomenda. E para iso debemos, como decía, ser partícipes da toma de decisións dende o principio. Unha das cuestións que estamos tamén falando dende a FEGAN é a necesidade de crear un organismo paritario na que podamos abordar todas estas cuestións da que non queremos, así o dixemos, cada administración cada institución ten a súa responsabilidade, a legislación correspondelle ao Parlamento, non nos corresponde aos concellos, pero sí que aquelas na que teñan algún tipo de repercusión para os concellos deberíamos ter unha comisión
paritaria na que poderamos abordalo antes de que teñamos un borrador e que non se nos trate, dende logo, como un simple administrado. Unha ferramenta que serviría en parte para isto, polo menos para falar previamente do orzamento da Xunta de Galicia, sería a Comisión Galega de Cooperación Local, pero o equivalente a pois esa que existe no ámbito estatal, pero a realidade é que aquí en Galicia leva polo menos 3 ou 4 anos sin convocarse. Eu creo que a última foi, despois da pandemia, estamos no 25, casi no 26, 4 ou 5 anos sin convocarse esa comisión, na que daría pé a falar pois dos diferentes cuestións que atañen os concellos e, dende logo, dos orzamentos da Xunta de Galicia. Como non se convocou, eso nos provocou que tivéramos que reunirnos cos portavoces dos grupos parlamentarios para facer chegar as nosas aportacións aos orzamentos da Xunta de Galicia. Vou rematando porque dixen que non me quería estender e que o interesante era as vosas preguntas. Falamos de financiación e hoxe que está tan en boga, pois está tan estes días no candelero ou na opinión pública ou nos medios de comunicación, pois esa reforma da financiación autonómica, en de logo, pois non debería pecharse sin que os concellos, dende logo, estemos sentados a esa mesa. E, dende logo, é moi importante que se aprobe pois as decisións, neste caso, para o Goberno, propostas polo Goberno das entregas a conta, porque senón van a haber unha gran pérdida para os concellos de Galicia. Vou-vos a dar unhas cifras, isto sí que me permitides que as vou a ler para non esquecerme. Para o ano 2026 están prorrogadas as entregas a conta mediante un Real Decreto que debe ser convalidado polo Congreso dos Diputados. Neste caso, sería máis de 1.670 millóns de euros para os concellos. De non ser así, as cifras que percibiríamos en xaneiro pois serían as contempladas no último orzamento estatal aprobado no ano 2023, que serían 1.420 millóns de euros. Tamén se anunciou por parte do Goberno do Estado que durante este ano podería actualizarse esta cifra cun incremento do 8,5% respecto desas cifras do 25, en definitiva, 1.850 millóns de euros. Polo tanto, para os concellos nos atoparíamos en 3 escenarios posibles. E, dende a primeira cifra que din ata a última, pois podería haber unha diferencia de 431 millóns de euros, que, dende logo, non é unha cifra menor. Por iso entendemos que non debe depender a financiación dos concellos de outras cuestións que se nos escapan ás administracións locais e que deberíamos establecer algunha maneira automática de que as entregas a conta por parte dos concellos se actualizaran a 1 de xaneiro de cada ano. Eso nos permitiría saber con tempo para poder elaborar os nosos orzamentos e, dende logo, ter unha financiación moitísimo máis estable. Entendemos, ademais, tamén que esta outra cuestión das que non se falou todavía, ademais do que sí se falou da posibilidade de utilización do remanente, do superávit, que se reivindicou pois por parte dos concellos e despois, cando houbo que aprobalo, pois, dende logo, non se votou en contra, pero sería interesante tamén que se creara un fondo anual complementario con criterios de reparto que atenda ao custo real dos servicios prestados, o número de entidades singulares de población, o superficie de envellecemento, para poder, dende logo, prestar uns servicios que non é a que queramos os alcaldes ou alcaldesas, senón a que merecen os cidadáns, os nosos veciños e veciñas. Todas estas propostas han sido refrendadas por os diferentes organismos da Federación e con respecto ás modificaciones que se deberían facer con respecto ao financiamento estatal, pois trasladarei ao delegado e ao subdelegado pois para que, a ser posible, se teña en conta se a propia Federación nacional.
En resumidas contas, antes de pasar ás preguntas que queira realizar, volvemos a falar de financiación, volvemos a falar da necesidade de chegar a acordos, volvemos a reivindicar a necesidade de participar máis activamente. Esperemos que neste 2026 se cheguen aos acordos posibles que non ha sido que hemos sido incapaces entre as dúas partes de chegar no ano 2025. Amosamos que cando os acordos son bons para os cidadáns, para os concellos, a asinatura dos concellos vai a estar, pero, dende logo, para chegar ao acordo, para chegar ao espírito de colaboración, ten que haber unha negociación, unha cesión de todas as partes, non é unha imposición. Agora que vivimos nun mundo que estamos vendo moitos exemplos de imposición, creo que non é a maneira, o exemplo de facer política, sino que a política, a democracia, ten que ser de cesións, de chegar a acordos e de mantendida. En esos, dende logo, a Federación Galega de Municipios e Provincias, o resto da administración nos van a topar. E quedamos ás pensas, ou quedo ás pensas de calquer pregunta que queira realizar, por suposto. Ben, somos un órgano colexado e as decisións, aínda que en algunha ocasión se queira facer ver que que é unha decisión do presidente da FEGAN, pois, dende logo, intentamos que os acordos sexan dunha maioría, dun sentir maioritario da Federación, e sen que hayamos posto unha data concreta por parte da Executiva da FEGAN, polo que eu deduzco, non creo que aguantemos que pasemos deste mes de xaneiro. Ou chegamos a un acordo inmediato, creo que a Consellería o sabe, ou chegamos a un acordo inmediato, ou, dende logo, habrá unha proposta, neste caso, si o manifestei pola miña parte, que deberá ser refrendada pola Executiva, de acudir á vía judicial. Eu creo que o interesante é chegar a acordos, é o interesante ver que os concellos non estamos reivindicando fondos por reivindicar, senón que estamos alertando que se non se chega a un acordo rápido vai haber risco moitos concellos e as arcas municipais se van a resentir en moitísimos concellos, sobre todo nos máis pequenos. Ademais de outras cuestións que están relacionadas coa financiación tamén, sabedes que estamos nunha mesa sentados para mellorar o protocolo para garantir a seguridade das traballadoras, principalmente o SAF, pero que iso tamén vai influir pola que se poida avanzar co tema da financiación. Hai toda a boa intención do mundo, pero, dende logo, ten que haber ese acordo de financiación para que se poidan plantexar outra serie de medidas. O Pacto Local, a FEGAN presentará unha proposta, terá como base o que queda por cumprir do pacto de 2006? Non tería, sí, claro, é un avance o Pacto Local de 2006, como decía, sendo calquer documento que o paso do tempo pois mellorable ou complementable, sobre todo se non hai compromisos vista a experiencia de poñer datas, pode ser un punto de partida, dende logo, pero temos outros documentos ao longo destes anos que tamén son un punto de partida ao Pacto Local moi claro, como ese estudio de competencia realizado pola propia técnicos e persoal universitario que a Xunta de Galicia ten, como temos nos o seu, eso tamén pode servir de base á formación dese documento do Pacto Local, ou como tamén algo que desgranaremos en próximas datas, dese novo documento que hemos encargado a profesores, da universidade, sendo liderados neste caso por Xaquín Fernández Leiceaga, que todo o mundo coñece, e sabe o seu coñecemento en materia económica, pois tamén nese informe encargado se aborda como ten que ser a financiación dos concellos do 2026. Eso tamén, dende logo, ten que ser unha das patas dese posible pacto local de Galicia. De todas formas, tamén o digo e vou a ser moi claro, non quero asinar un documento que non sirva para nada. É dicir, se o esforzo, se os traballos van a ser redactar un documento que quede moi bonito, pero que despois non sexa efectivo, o único que provoca é frustración. Dende logo, ese non é o obxectivo da FEGAN. Prefiro
chegar a un acordo individual, que un novo pacto local de Galicia, ese non vai a servir para nada. Pero, dende logo, creo que os cidadáns merecen un pacto global porque vai a mellorar o día a día dos galegos e as galegas. Parece razoable, porque, decía, 20 anos despois se está falando, por exemplo, do mantemento dos centros de educación primaria. A realidade, e sabemos todos os alcaldes ou alcaldesa, é que todos os anos, todos os concellos de Galicia, todos os de España, se me permitides, porque isto non é solamente unha cuestión de Galicia, sino que é unha cuestión dunha norma estatal, para ser transparentes, pero tamén pode ser que unha comunidade poida dar un primeiro paso. E a realidade é que pasamos todos os gobernos municipais explicándolle as AMPAs, explicándolle os centros educativos, pois que son obras de mantemento, que son obras de inversión. E se pasa en moitas ocasións máis tempo discutindo quen ten que asumir esa competencia e se perde tempo para resolver o que nos importa aos nais e pais, que os nosos nenos e nenas estén albergados en un centro educativo o máis excepcional posible. Eso é algo que está sucedendo, en algún momento hai que abordarlo. Entendo que é unha cuestión estatal, así se me traslada cando falo desto coa Consellería, pero a realidade é que non ten por que non haber un liderazgo neste caso por parte dunha comunidade autónoma, por parte de Galicia, que resolva un problema que todos sabemos que se está dando día a día. A FEGAN, creo que, volvo a ver se o explico ben, é dicir, nós estamos dispostos, por suposto, a entregar unha proposta, a facer unha proposta que consideramos que é pacto local, sempre que se nos traslade que se está disposto a asinala. Si se nos di que non é necesario, si isto vai a ser como traballo de competencias, que levamos 0 reunións no ano 2025, pois, dende logo, temos outras cuestións que facer que perder o noso tempo e o dos concellos, e crear unha frustración de algo que non se vai a cumplir. Si se nos di que é posible respectar ese pacto local, pois, dende logo, estaríamos encantados de facer unha proposta, porque, ademais, non sería fácil. Temos unha base dun traballo de competencias, temos informes de financiación e temos a experiencia do día a día. O caso é que ese pacto local despois se respete ou se cumpla. Se quedou nas diferentes reunións que houve da Comisión de Competencias, se estableceron calendarios de, creo que se estaba falando de cada 2 meses. Ben, pois, a última non lembro xa, porque xa estamos falando de ano e pico, non sei por que se desconvocou, non sei por que non se chegou a reunir, pero a realidade é que non houve nova data. Pero tamén é que tamén dixemos e pedimos públicamente que se nos convocase a Comisión Galega de Cooperación Local. Creo que escoitei do presidente da Xunta de Galicia que se iba a convocar, creo que está nos medios de comunicación que dixo que sí, que se nos chamaría. A realidade é que pasou 2025 sin que teñamos conocimiento desa Comisión Galega de Cooperación Local. Entón, así é difícil chegar a acordos. Sí se poden chegar a acordos individuais coas consellerías, con algunhas consellerías, é máis sinxelo chegar a acordos que con outras. Eu espero chegar a un acordo, como decía, co que máis se está afectando os concellos que o servicio de axuda no fogar, pero, dende logo, é moi difícil chegar a un pacto global a raíz da pregunta que se me facía antes dese proposta de pacto local, si, dende logo, non se ve unha intención de asinar algo global cos concellos. Primeiro, deberíamos diferenciar institucións. É dicir, eu nunca me olvido que son alcalde de Vilar García, que son militante do PSDG, pero cando eu estou aquí falando con vos como Federación Galega de Municipios e Provincias,
pois estou representando os 313 concellos as 4 deputacións e intento facelo con maior ou peor acerto, pero intento representar a todos e que todos se sintan representados. Non debería interferir a cercanía dunhas eleccións municipais na posibilidade de algo que beneficiaría aos 313 concellos galegos actuais e aos que saian das próximas eleccións municipais. Non creo que un concello, aínda que cambie de cor política nas próximas eleccións municipais, se disguste porque melloremos a financiación dos concellos ou porque cheguemos a un acordo que digamos que as súas competencias van a estar mellor financiadas. É dicir, isto é un acordo que beneficiaría aos 313 concellos actuais e futuros. Agora, dende logo, un xa leva uns cantos anos en isto, tanto como presidente da FEGAN como alcalde de Vilagarcía, e sería un inxenuo se dixese que eso, como decía, como optimista, é o que penso que debería ser o razoable. A crispación política que hai a nivel nacional e, dende logo, pois a cercanía das eleccións sempre dificulta, evidentemente, chegar a acordos. Proba delo me parece que vai a ser a financiación autonómica, tal e como están as cousas. O que sí, pois non parecería razoable non chegar a un acordo que beneficie aos concellos e que todos saibamos, alcaldes e alcaldesas de toda Galicia, como decía, representando a quen representemos, o digo, mellor dito, sendo do partido político que sexamos, seguro que estarían encantados de asinar un pacto global que mellorara o día a día dos seus concellos. Bueno, quizás, a ver, quizás é o máis importante. É dicir, houbo algún pequeno acordo en materia de centros educativos de primaria, na que, pois, o gasoil. Sí, o gasoil foi parte dunha das cuestións que se asumiu, pero é certo que ese pacto local é ben sinxelo. Podemos hacer un exercicio todos. A ese pacto local estaba incluso pois posto nun libro moi bonito, na que podemos ter unha copia cada un dos que estamos aquí, porque é un documento que é público, e podemos hacer o exercicio e mirar que é o que se cumpliu e que é o que non se cumpliu. Dende logo, o pacto local tivo moi pouco de desenrolo. De todas formas, é dicir, eu cando me refería das unidades de drogodependencia, sí, probablemente sea o acordo máis importante que estaba establecido nese pacto local e nas asambleas da FEGAN, pero algunha cuestión máis menor, pois seguro que poden decir que está, pero dende logo pois o 90% dese pacto local estaría por desarrollar. É o máis importante, é dicir, o que supón máis custos para os concellos, que falei do mantemento dos centros educativos, falei de servicios sociais, falei dos centros de saúde, todavía hai moitísimas cousas que sería necesario pois cumplilas. Venga. Cando non se chega a acordos, pois dende logo, para os acordos teñen que ser de dúas partes. Está ben facer autocrítica e seguro que non soubemos, mira, digo unha parte na que tivemos culpa. Non fomos o suficientemente convincentes para facer ver a necesidade de chegar a esos acordos. Pero, dende logo, nesta negociación, pois non está equilibrada. Non teñen, evidentemente, como calquera que estades aquí podedes entender, a mesma forza ambas partes. E a proba deles máis recente foi o convenio de faixas. O convenio de faixas, se nos presenta un borrador, se fan 10, 15 alegacións por parte da FEGAN
non se acepta ningunha, cal foi a resposta? Pois aprobalo por Real Decreto. Ben, o ideal é pois asinar un documento que dá moi ben ese acordo cos concellos, pero neste caso, non quero comparalo cunha partida de cartas, pero neste caso a Xunta de Galicia sempre pode ter o as para matar o 3, porque se non chegamos a acordo, eu teño outras vías para poder facelo, e dependemos, como decía, en exceso, é outra das cuestións que debemos abordar no futuro, e que os concellos, nesa financiación da que falábamos, dependemos en exceso das transferencias de outras administracións. Non solamente neste caso de Xunta de Estado, senón tamén das diputacións. Eso é, primeiro, difícil para planificar e, segundo, provoca un estrés á administración local, permitidme a expresión tamén, que non é posible levala no tempo. É dicir, si todas as administracións e todos os concellos dependemos de financiación de outras administracións e duns plazos concretos, pois se sempre estamos dependendo de fondos europeos, de fondos da Diputación que nos está marcando un plazo desas subvencións para poder executar as inversións, pois sempre estamos deprisa e correndo e a veces, lamentablemente, estamos tendo que devolver fondos. Eso non parece o razoable. Deberíamos reformar a financiación das administracións locais de toda España, tamén, e de Galicia, para que teñamos unha financiación máis estable e podamos xestionar o día a día de mellor maneira. Nos medios de comunicación xa saliron concellos, non solamente o Alertea ou a Fegán, sino saíron concellos a título individual dicindo que isto era insostible, que se un concello con un orzamento de 5 millóns de euros pois está gastando 1 millón e pico, 2 millóns de euros no servicio de axuda no fogar, solamente nese servicio non parece razoable. Pero que ademais hai outros concellos que o sancionaron por non poder, por exemplo, prestar as horas do servicio de axuda no fogar, e creo que eso foi, non sei se foi público ou non, pero algúns concellos pois trasladaron que non parecía razoable que aínda por riba o sancionaran por non poder prestar as horas. Pero que ademais recentemente un concello se dirixiu, eso era público, sí. Bueno, por poñerte un exemplo, recentemente un concello como neste caso de Xermades se dirixiu directamente á Consellería de Política Social nunha carta que se mandou á Consellería e a propia Fegán dicindo que era imposible que seguiran prestando o servicio de axuda no fogar tal e como estaba nestes momentos. Falo do Concello de Xermade, que creo, espero non equivocarme, creo que era público, pero como el, podo dicirvos que hai moitísimos máis concellos. Todo subiu, os custos das obras subiron, o custo día a día subiu, eso está provocando, dende logo, pois que os concellos estemos moi mermados de recursos. Dentro, de decir, non é o único responsable, pero, dende logo, se falades con calquer concello de Galicia, vai vos a decir que o do SAF é insostible. Sobre todo, ademais, perdón, que ademais é injusto, porque o que non se está cumplindo unha lei. Que eu teña constancia, non. Sí que sei, ademais, se falou despois, non sei se iso se comentou ou non, pero despois desa sanción se falou coa Consellería para intentar chegar a un acordo, a unha solución, e a resposta foi negativa. Non, como decía, non parece razoable que os concellos que estamos alertando que é imposible que por moitas máis horas de dependencia que aprobemos, se non hai unha financiación axeitada, é imposible que o fagamos, pois que a resposta das outras administracións, e deste caso, quen ten que transferir os fondos, que ao final é a Xunta que decide cantos fondos se nos transfiren aos concellos, parte con fondos propios e parte con fondos do Estado da dependencia, pois que se sanciona os concellos por unha suposta mala praxis na prestación de horas cando é imposible. Ademais, outros retos que ten o servicio de axuda no fogar, que non me quero esquecer, que a falta de persoal axeitado para poder prestar o servicio, a dificultades
para encontrar persoal en moitísimos concellos. O tema, por suposto, como xa falamos, da seguridade das traballadoras, traballos, dende logo, con unha remuneración moi axustada ou escasa, poderíamos decilo, e outro tema que non é menor, e non é responsabilidade dos concellos, dende logo, pero a falta un convenio colectivo que dé unha garantía xurídica en Galicia pois ás empresas e aos traballadores que vayan a prestar o servicio aquí en Galicia. No anterior mandato se había chegado a un acordo coa Consellería de Política Social na que percibíamos 9,70 no ano 2010, xa non sei ni dicir, bueno, no anterior mandato, no principio do anterior mandato, foi no 19, bueno, principios do anterior mandato se asinou de 9,70 a 12 para facelo periódicamente. Eses fondos que estábamos percibindo, que moitas ocasións se di, se chegou despois a 12, é dicir, esos fondos son da Xunta de Galicia. Non, eso non é certo. É dicir, os fondos son fondos propios da Xunta de Galicia e fondos do Estado. De parte, os fondos que se reciben para a dependencia, nos orzamentos da Xunta, se di que parte, o din eles mesmos, parte de fondos do Estado, parte do fondo de Xunta de Galicia. O que estamos recibindo nestes momentos son 12 euros hora. Se están licitando agora en moitas cidades 24, 25. É moi difícil establecer unha media porque hai concellos que están externalizados, outros concellos que presta con persoal municipal, outros que teñen un carácter mixto, pero estamos falando de 21, 22 euros de media en Galicia nestes momentos. 21, 22, depende tal, pero porque ademais non temos os datos dos 313. Temos unha enquisa, quizás a máis exhaustiva que teña ningún organismo, que eu saiba, polo menos neste caso a Consellería non nos trasladou ningún outro estudio diferente ao noso, é moi exhaustivo, estamos falando de eso, 24, 25. Se estamos recibindo de Xunta de Estado 12 euros hora, a matemática é ben fácil. Aqueles concellos que estén licitando 24, 25 porque a aportación de usuario é menor, quere decir que casi o 50 ou 45% o estamos poñendo os concellos. A Lei de Dependencia establece que nos toca xestionalo a nós, por cercanía, pero ten que estar financiada a dependencia na súa integridade ao 100% por Xunta de Estado. Eso que non está sucedendo, eso que estamos reclamando. Podo asegurarvos que a veces me queda a sensación de que solamente falamos do SAF. Me falta poñer un letreiro poñendo quero que este ben financiado o servicio de axuda no fogar, como facer como cobrador do frac pola rúa. Pero esa é a realidade. Esa realidade é por moito, se estamos insistindo os concellos, é porque é unha chamada de urxente. Tamén digo, evidentemente, que tamén me gustaría, e non foi posible, reunirme co ministro do Goberno de España para trasladarlle a situación da dependencia, polo menos na miña comunidade autónoma. Algúnha preguntiña máis? Bueno, pois se non hai máis preguntas, moitas gracias a todos vos. Espero tamén decir que ao longo deste mes teñamos algunha noticia, algún avance. Se non hai avances, vai haber noticias. Así que, de unha maneira ou de outra, pois teredes comunicación da FEGAN de cales os pasos que se van a dar. A próxima semana temos unha executiva, na que, se non hai avances, haberá propostas por parte da Federación Galega. Non a semana, esta semana non, a semana seguinte hai unha executiva, e, dende logo, como decía, eu represento a FEGAN, pero somos un órgano colexiado que toma decisións, e non podo falar por unha executiva completa, pero, si, dende logo, habería unha proposta se non hai un acordo claro. Bueno, claro, sí. Ou a executiva debate acordo ou debate outras medidas claras. O martes. O martes da semana que ven. O
hoxe nos reunimos os voceiros e o martes seguinte toca a executiva. E, entre outras cuestións, supoño que se falará do SAF. Espero no haber sido muy tedioso la parte de financiación y todo esto. Sé que no es un tema llamativo, pero es un tema pues para los concellos vital. Gracias.